O Bloque Nacionalista Galego vimos de reiniciar a campaña de denuncia en relación a ese atraco mensual que representa o recibo da luz, un incremento vertiginoso da tarifa eléctrica e diante da total inacción tanto do goberno español de PSOE e Unidas Podemos como tamén por parte da Xunta de Galiza do Partido Popular. As viguesas e os vigueses, as galegas e os galegos non podemos seguir a soportar unha tarifa eléctrica que se configura como un verdadeiro atraco. Ninguén entende como se pode continuar a incrementar o prezo dun ben esencial como é o suministro eléctrico sin ningún tipo de actuación. Si a luz é un ben público, é necesaria unha intervención pública que garanta o acceso de toda a poboación e, dende logo, que garanta o acceso a este suministro esencial con prezos asequibles. Neste sentido, dende o BNG queremos lembrar que foi o Bloque Nacionalista Galego que na nosa cidade, a través dunha moción que se presentou no pleno do 30 de xuño, xa presentamos unha batería de medidas concretas que permitirían rebaixar o prezo da luz ao conxunto das familias traballadoras e tamén ao tecido comercial productivo da nosa cidade e do conxunto do noso país. Compre lembrar neste sentido que esa moción do BNG que o que quería era abaratar o prezo da luz, reclamaba, entre outras cuestións, medidas específicas que contaron co voto en contra do Partido Socialista, mais tamén coa abstención cómplice tanto do Partido Popular como de Marea de Vigo. O BNG ficamos sós no Concello de Vigo á hora de reclamar unha actuación real que poña couto a esta escalada de prezos e que resolva esta verdadeira estafa non só legalizada no BOE, sino promovida de maneira clara por parte dos sucesivos gobernos españois coa inacción deliberada da Xunta de Galiza. E neste sentido, temos que exixir que o goberno que se autodenomina máis progresista da historia no Estado exerza como tal, despregue unha enérxica intervención pública que poña baixo control público este ben esencial, mas tamén temos que reclamar que a Xunta de Galiza, presidida por Alberto Núñez Feixóo, deixe de poñerse de perfil e faga valer o feito de que Galiza somos un productor neto de enerxía. Ninguén entende como o noso país, producindo un excedente energético, exportando por volta do 30% de enerxía eléctrica, temos que soportar unha das tarifas eléctricas máis caras de todo isto. O BNG, estamos a reiniciar esta campaña contra esta estafa da tarifa eléctrica que puxemos en marcha en xuño e que en pouco máis dun mes recollemos máis de 23.000 sinaturas que demostran a indignación e o cabreo dos galegos e das galegas contra esta tarifazo eléctrico que supón o incremento da factura da luz en máis dun 300%. Se daquela era importante mostrar o rechazo a este tarifazo, agora que dende entón non fai máis que incrementarse o precio da luz e bater récords históricos día tras día, é máis importante ainda esta campaña. Por eso, BNG, volvemos a sair á rúa a pedir que se pare este incremento de tarifas da luz que prexudican gravemente as familias, as pequenas e medianas empresas e a industria do noso país e únicamente beneficia o oligopolio eléctrico, as grandes empresas eléctricas do Estado, que están incrementando seus beneficios dunha forma indecente. Do BNG propoñemos poñer en marcha unha tarifa eléctrica que beneficie os galegos e as galegas. Yeah.